Houbo un tempo en que os refráns se enchían as conversas cotiás e aínda hoxe podemos lembrar moitos deles sen esforzo. De tal pau, tal astilla. Más vale pájaro en mano que ciento volando. Dai patrón non manda breñeiro. Son só algúns exemplos dunha sabedoría popular que pasaba de boca en boca e que se escoitaba nas prazas, nos bares, nas sobremesas e en calquera tipo de encontro social. É a literatura galega sana da nosa terra que tamén non podo dicir, pulpo, pan e viño, hai que virlo comer ao carballiño. Frases enxeñosas, cheas de gracia, ironía e esa sabedoría popular que dá a experiencia de moitas xeracións. Os refranes son de cousas da vida, cousas que se viviron durante moitos anos e, sin embargo, siguen estando xe vigentes. Aprendindo a miña avoa e dos maiores, que son os que máis o usan. E en moitos casos convén facerlles caso, porque din que adoitan levar a razón. Cando marzo mallea, maio marcea. Que a verdad que maio veo bastante como se fora marzo, e marzo veo con calor. Ou, cando menos, achegan un bo consello. Que el árbol se arrima, la sombra le cobija. O un día como hoy, si hace mucha calor, te metes debajo de un buen árbol y tienes fresco. Si te juntas con compañías agradables y positivas, vas a tener positivo también, ¿no? Pero hoxe, moitas destas expresións populares están perdendo presenza, especialmente entre a mocidade. Ao mellor meus pais sí, pero... E así, para falar dun sinal de alerta negativo, moitos mozos deixan atrás o clásico cando o río soa, auga leva e optan polo moderno red flag. Sí, é que hoxe en día están metendo todo cousas en inglés. Que nós ao mellor co de antes entendíamos dunha maneira e eles agora enténdense de outra maneira. Sen embargo, cada unha destas expresións garda unha parte da nosa forma de ser, incluso cando nos enfadamos. Cando se enfada dice refranes e máis cosas. É que non hai como o refraneiro popular para expresarse e para traer ao presente a sabedoría do tempo pasado. Claro, os refráns sabémolos, pero saben vostedes a orixe que teñen todas esas expresións? Pois díximos a falar hoxe con o noso amigo Maximino. Que tal estás? Ben, perfectamente. Ti sabes andar ou non? Eu salgo a andar, pero na bicicleta a maioría das veces. Ah, moi ben, que a bici, A bicicleta tamén me gusta andar na bicicleta. Eu non son un camiñante moi forte, non, a verdade é que... Pero me que a bici, así estás en forma. Eu durante a miña vida laboral estuve sempre de pé, e non estuve sentado nunca nunha oficina, e isto, pois, creache un hábito que non é o de salir a pasear. Claro, pero iso é moi importante, claro, así eres activo. Todo de camiñar é importante, hai que estar en activo, senón veñen os 100 anos e un está... Sí, sí. Chegan os 100 anos e non sabe andar. Hai que estar activo sempre. Bueno, hoxe imos a facer con Maximino unha especie de xogo. Eu vouche ir dicindo refráns que todos coñecemos e ti vas nos contando, Maximino, de onde veñen. Por exemplo, esa expresión de estar sen un patacón. Que estar sen un patacón, que un pouco este refrán é de que un non ten un chavo, non? Bueno, empezamos dicindo que é un patacón. Exacto, que é un patacón, Aquí Maximino. temos unhas monedas. Un patacón é a 10ª parte de unha peseta. Entonces, non ter un patacón é como ter hoxe non ter nada, pero decías un patacón porque era a 10ª parte dunha peseta. Fai 70 anos un patacón era o que costaba un caramelo. Entonces non tiñas nada, porque se non tiñas un patacón non tiñas nada. Pero que sigo sen entendelo, o sea, un patacón que era unha moneda, pero cando? O patacón é unha moneda de aluminio, que é isto que ves aquí? Este é un patacón. Anda, é un patacón. Este é un patacón, sí. Esta é unha peseta das rubias, que son estas rubias, son pesetas. Sí. Estes son 2 reales, bueno, hai un montón de monedas que aquí... O patacón é o gris, non? Non, o patacón era de aluminio, era este material que non era bo. O patacón era de aluminio. Claro que o patacón non valía moito, non, Maximino. A 10ª parte dunha peseta, polo tanto, bueno, unha peseta, como hoxe a 10ª parte de €1. Pouco se podía facer. Vale, outro refrán. Estar feito un farrapo. Que significa estar feito un farrapo? Cando dicimos estás feito un farrapo, que queremos dicir? Bueno, xa que non sirves para nada, xa estás estropeado de todo. Nin tes carrocería, nin tes chasis, nin tes nada. Xa estás nunha época que es farrapao redondo, xa non hai por onde collerche. E que é un farrapo, Maximino? Un farrapo tamén é un trapo vello, como este que ves aquí. Isto sí que é un farrapo, un remendo, esfarrapado,
fai 70 ou 80 anos a xente remendaba a roupa, que non... Entón andaba moi esfarrapado sempre, un farrapado era un tío que andaba ca roupa moi remendada. Coller así daqui, da colá, non? Para facer así... Polo tanto, xa vedes, incluso se puñan remendos que non era da mesma tela. Porque se puñían, porque non había outra cosa. Había que taparlle o burato a chaqueta, ou a pantalón ou o que fora. Claro, entón de aí a expresión que curioso, claro, de vas feito, pois eso, pois un farrapo. Un farrapo, exactamente. Que maravilla. Veña, imos a por outro refrán. Vamos a por aí. Ir ao rego. A ver, ir ao rego, cando dicimos alguén, a ver, vai polo rego. Aí temos un arado que é o que fai os regos. Por eso se chama un arado que vai facendo regos. Entonces, iso quere dicir que cando ibas aos bois ou as vacas, unha tiña que ir polo rego. Pero iso tamén vende outra cousa. Hai xente que non vai ao rego, que fai cousas que non están encamiñadas, que non sigue polo bo camiño, que se torce e que fai cousas que non debe facer. Entón, non vas polo rego. Se alguén, eu recordo que toco nun grupo de acordeóns, e cando alguén dá unha nota mala, digo, no, vas pisando millo, non vas ao rego. Claro, porque ves que vai por fora, ti vas tocando unha e el vai tocando outra. Entón, eu sempre digo, vas pisando millo, non vas ao rego. Non vas ao rego, que bueno, entón, aí ven o ir ao rego ou non ir ao rego. Que curioso. Entón, tens que ir centrado, porque claro, se... Os que nacemos no campo e aramos, e tiramos unhas vacas, se a vaca saltaba dun lado para outro arado, iba por onde lle cadraba. Entón, tiña que ir ao rego. Ao rego. E cando se achaba o millo, tamén se pasaba unha sachadeira, que se a vaca iba por fora, iba pisando o millo. E aí ven cando lle digo ao medín a min, oye, vas pisando o millo, non vas pola nota que tes que ir. Entón, isto é o de ir ao rego. Que bueno, pois outra cousa que aprendemos. Veñemos a por outro refrán. Cando hai fame, non hai pan podre. Bueno, aquí temos un pan. Aquí temos un pan. O pan, en Galicia, nos povos, cocíase cada 2 semanas ou máis. Entón, todos sabemos que o pan estaba nunha artesa, pero no inverno mantíñase ben, pero no verán, ao mellor botaba unhas cousiñas por aquí que eran algas azules ou algunha cousa. Entón, a fame era negra, había que seguir comendo, non podías pasar sin pan. Que se facía daquela co pan? Mollabas en agua, e despois volvías a meter no forno outra vez, e chamábase refornar o pan. E comíase, porque a xente comía o pan receso, comía o que había, porque a vida non era como hoxe, que o pan se tira. Hoxe se tira tanto pan como se come. Daquela non, o pan había que aproveitalo miga por miga, non? O sea, que entón este refrán quere dicir que efectivamente cando hai fame, nin podre, cómese igual, claro, exactamente. Xa entendo. A min enseñaronme de pequeno que tirar o pan era pecado. Non sei se todos sabedes o que é pecado. Gloria di que segue sendo pecado. Gloria, ainda sigue sendo pecado, pero hoxe tírase moito pan. Pero cando nós hai 70 anos, o pan costaba, había que sementar o trigo, había que facer moitas cousas para facer o pan, entón tirar un cacho de pan, pois era un pecado. Claro. Porque ibas contra a vida, que era un alimento, o alimento base era o pan, e o leite e o caldo, o sea que se tirabas o pan, tirabas a comida. Vale, outro refrán. Vamos con outro. Dar corda. Por dar corda, se vedes aquí hai un reloj, tamén hai que darlle corda. Pero cando ti estás falando comigo, preguntando algo, sigue para diante, ti dalle corda, ti sigue falando. Entonces, os que falamos moito, damos moita corda. Entonces, ti estarme preguntando a mí, pois sigue falando desto, ti sigue dando, estarme dando corda para que eu siga falando. Porque se me cortas, entonces a corda cortas. Claro, pero porque antes había que darlle corda aos reloxos, ou por qué? Os reloxos todos iban con corda. Incluso hai unhos reloxos que van na parede que tiñan un cordel que se iba baixando para cargar a hora. Entonces, o de dar corda, aquí tens un reloj, que uso algún. Este reloj non leva pila, nem leva para darlle aquí a isto. Claro, dalle aí. E ten para 2 días. Entón, hai que volver a darlle. Entón, isto é dar corda. Pero dar corda significa tamén eso outro que acabo de dicir. Ti sigue falando, douche corda para que sigas falando, non cortes. Claro, que curioso. Vale, veña, imos a por outra máis. Outra máis. Ser un tarabelo. Bueno, isto significa... Que é un tarabelo? Isto significa un montón de cosas. A ver. Un tarabelo é isto que vedes aquí, que se usaba para cerrar unha porta, ou unha cancela, ou calquera cousa. Isto chamase un tarabelo. Anda. Que se poña así para abrir, se poña así. Claro. Este é un tarabelo. Pero un tarabelo tamén é outro home que hoxe di blanco e mañán di negro, o sea que non
a mente non a ten moi asentada. Entón, cada vez que che di unha cousa, dicha distinta. Entón, dice, con ese non fales moito porque é un tarabelo. Un día dixe martes, outro día dixe miércoles, non é o mesmo. Entón, esta xente que non ten unha mente totalmente asentada, que cada día che dicen súa cousa, ou che cambian, ese é un tarabelo. Ese é un home que tarabelea moito. E ven dese obxeto que nos estás Bueno, ensinando. o obxeto é un obxeto que se usou fai moitos anos, porque non había un cerrojo. Bueno, pero pode ser porque un día estás aberto, outro así, non? Claro. Digo, por encontrarlle Claro, unha este é un tarabelo que é unha cousa... Bueno, falando de tarabelos, eu teño un amigo que lle chamo yo Tarabelo porque fabrica un viño da marca Tarabelo, non digo quen é, pero se me estás escoitando Tarabelo, cuidado con ese viño, que non... Veña, para que non la líes con él, imos a por outro refrán, por si acaso. A ver, a porta do rezador non botes o trigo ao sol. Bueno, empezamos porque antiguamente... Este non teño nin idea, Massimino? Antiguamente se rezaba o rosario en moitas das casas de todos os días. Había moita xente que rezaba moito. Daí temos un rosario. Pero toda esta xente que rezaba moito era por algo, porque a súa conciencia non estaba limpia. Entón, tiña que arrepentirse de cousas malas que fixera. Entón, concretamente, o refrán ben dedicado a ese que o que reza moito non é boa persoa. O sea, reza porque ao largo da vida cometeu errores, entón pensa que rezando os vai a perdonar ou que Dios lle vai a perdonar todo. Entón o trigo, non botes o trigo ao sol non quere dicir nada, quere dicirse que pode secuestrar ou pode faltar algún trigo, etc. Entón ese é o que ven o refrán da porta do rezador, non botes o trigo ao sol, pero tampouco non poñas un billete deste de 1000 pesetas, aquí tens un billete dos verdes, este é do 51, cuidado. Este vale máis co patacón, non? Non poñas isto ali a pensar, porque tamén pode ser, pero bueno. Bueno, imos polo último refrán, isto é divertidísimo, Massimino. Veña, imos a por último. O metroiteiro, nin bo a meda, nin bo palleiro. Bueno, aquí temos unha troita. Isto vai con un pescador. Os pescadores, xente moi deportiva, eu non teño nada contra eles, que son maravillosos, pero o home que se dedica moito na aldea, decían ali na aldea, cando o home vai todos os días a pescar, non atende aos labores da casa. Entón, nin sembra o trigo, nin fai o ameda. A meda é un montón onde se almacenaba a palla do trigo para despois mallar, nin fai un palleiro grande, o sea que fai 70, 80 anos nas aldeas, víaslle o palleiro aos señores, o palleiro era moi grande, o tipo era rico, traballaba moito, o palleiro era pequeniño, cuidado. Esa meda, cando poñía os mollos era grande tamén, bueno, este traballou. Entón, eu creo que está basado en eso, en que era unha persona moi deportista, pero non lle gustaba moito o traballo do campo. Era disperso, metroiteiro, ollo co... Nin boa meda, nin bo palleiro. O sea, que non tiña a meda grande, nin facía o palleiro grande, porque tiña pouco tempo e usaba para ir a pescar e todas esas cousas. Ao mellor tiña máis cartos que os outros, porque non quere dicirse que un señor que pescaba troitas e as vendía tamén ganaba diñeiro. Claro, claro. Pero o refrán, eu creo que ven dai. Creo que ven dai. Entón, temos moitos refráns en Galicia, sobre todo no rural, que están basados en algo. Non, é que outro día temos que facer outra entrega. Hai moitísimos máis. Porque ademais todo isto que é sabedoría popular, isto hai que conservalo, Massimino. Desto hai moitísimo que facer, hai moitas cousas que quedan aí. Eu sinto que os que xa temos máis de 70 anos, pois non podamos seguir contando cousas destas, porque os que veñen detrás de nós posiblemente non saben isto que estamos dicindo. Eu vexo que as señoras que están aí na mesa están facendo ca cabeza que non saben desto. Pero que por iso tes que vir aquí ao termómetro a ilustrarnos a todos, Massimino, o que aprendemos contigo. E falarvos destas cousas, espero seguir vindo durante... Home! Que este programa siga. Home! Porque vemos que os programas tamén a veces teñen as súas baches, pero eu vou apostar en que siga este programa hasta que eu cumpla os 80 anos, vale? Bueno, pois aí nos quedamos. Massimino, un placer sempre recibirte aquí no programa.